O Nadal chega á provincia cheo de maxia, música, teatro, títeres, contacontos, 85 actuacións de balde para gozar en familia na práctica totalidade dos concellos. De non facelo así, probablemente moitas familias e nenos do medio rural non terían oportunidade de disfrutar de actuacións adicadas, destinadas ao público familiar durante estas datas de Nadal, pola dificultade que ten programar para cada concello de xeito individual. O Corgo e Pantón abrirán o programa o día 26 con espectáculos de clown en malabares seguidos de Pedrafita, Rábade e Río Torto. Os días seguintes, as actividades continuarán ao longo da provincia percorrendo un total de 61 municipios ata rematar o día 7 de xaneiro en Viveiro. O que facemos é contribuir a promover a cultura da provincia con actuacións de artistas locais e ao mesmo tempo promovemos a cultura nas vilas para que sexan máis vivas e máis dinámicas. En total haberá 15 actuacións de circo, 8 de maxia, 16 de monicreques, 3 de teatro, 5 contacontos e 14 concertos musicais, ademais das actuacións de corais nas rúas de Lugo. Un amplo elenco de artistas locais. Detrás de cada artista hai unha persoa que normalmente, cando traballamos así a pequena escala, son autónomos e que precisan tamén do impulso das administracións públicas para consolidar a súa actividade económica. O Nadal pola provincia chegará a máis de 2.000 persoas de todas as idades.